Moi boa tarde. Imos a comenzar para respetar escrupulosamente os tempos. Temos a Pilar San Pedro, casi debería de presentarme eu e non presentar a Pilar San Pedro, non? Porque non preséntame a mí, porque eles queren este que está presentando a Pilar. Bueno, xa. Merece unha presentación. Pois, bueno, xa, si non... Supoño que a coñecedes moito mellor que a min. Entón, que podo decir de Pilar, que pasou en educación, eu creo que por todos, casi por todos outros non lle interesarían, como a moitos de nós, mestra, asesora de formación, asesora de bibliotecas escolares, especialista en literatura infantil e xuvenil, recomendadora de libros. Bueno, para dar esta sesión eu creo que non hai ninguén en Galicia que saiba máis que Pilar de a literatura infantil e xuvenil galega. Sabedes que ela é vicepresidenta da Asociación Galix e que leva moito tempo traballando xa no ámbito educativo, pero no ámbito editorial, no ámbito contacto con escritores galegos. Difícil atopar alguén que lea máis libros de literatura infantil e xuvenil galego. Tamén lee outras cousas e sabe de moitas outras cousas relacionado co ámbito cultural galego. Bueno, vai a falar da calidade e variedade da literatura infantil e xuvenil, despois vai a facer algunha cala na literatura que toca o tema da igualdade, etc. Nada, un placer sempre estar con ela, aprender sobre todo escoitando a Pilar, que aprendí moitísimas cousas dela. Moitas gracias, Javier. Bueno, eu sou Javier Pintor, estou no Cefore de Coruña. Aí está. Bueno, pois boas tardes e a ver se aproveitamos un poquinho o tempo e a ver se aprendemos algo aí entre unhas e outros, a ver se avanzamos un poquinho. Bueno, para empezar, literatura infantil e xuvenil non habría que decilo, pero por si acaso coméntase, non? Sería aquela na que se dá unha certa adecuación ao lector. É dicir, que se ten en conta o seu estadio evolutivo, a súa capacidade de comprensión lingüística e conceitual, así como as súas necesidades e os seus intereses. Pero, bueno, de todos xeitos, vos sabedes que a literatura infantil e xuvenil non é só aquela que se escribe pensando nun destinatario infantil ou un destinatario xuvenil, sino tamén aquela que daqueles se apropian, aínda que non estea escrita para eles, non? Entón, sempre convén lembrar, por exemplo, Memorias dun neno labrego de Neira Vilas, que cando el o escribiu non pensou que o iban a ler os rapaces e as rapazas, sin embargo, acabou sendo un dos libros máis lidos por eles, non? Ou tamén hai o caso contrario, hai libros que aparecen en coleccións infantís ou xuvenís e que despois as hai que colocar nunha colección de adultos porque realmente non era ese o seu lugar. A min sempre me gusta lembrar aquelas Nova Crónica das Indias de Avilés de Taramancos, que Elena Villar, que estaba daquela dirixindo a colección Navarquela de Irindo, pois pideulle, escoitaralle aquelas fabulacións que el tiña, non? Aquelas faladas, por decirlo de alguma maneira, aquelas contadas que se pegaba cando tiña público dabondo, empezaba a contarnos historias. E entón Elena, que lle escoitou un día, dixo, eso hai que escribilo. E iso publico eu na colección Navarquela. E claro, publicou no, pero realmente non era o seu lugar. E de feito, no ano 2003, cando se dedicaron as letras, pois Xerais recuperou no para a colección narrativa de Xerais. Pero bueno, en principio, eso que está aí escrito, eu creo que sí, que ten moita parte de razón, non? E por que lemos literatura? Lemos literatura para compartir os intereses de grupo, os intereses da tribu, por decirlo de alguma maneira, para acceder ao imaginario colectivo, a iso que nos une a todos e a todas, a ese patrimonio que nos ven de atrás, para vincularnos con referentes culturais que están aí. E no caso da literatura galega está claro que é un factor de normalización que sirve para normalizar a lingua e a cultura galega. Sirve para situarnos na nosa identidade. Non é o mellor momento para falar de identidades, pero eu creo que hai que falar delas sempre. Somos máis ricos cantas máis identidades aceptamos. Somos máis ricos se aceptamos que somos de tal aldea, de tal municipio, de tal provincia, por decirlo así, de tal país,
de tal estado e do continente que sexa e humanos, non? É dicir que se nos saltamos unha destas identidades, realmente o que estamos facendo é perdendo. Entonces, no caso da literatura infantil e juvenil galega, que é da que eu falo, eu creo que o feito de que sexa galega, o feito de que fale de nós, que nos vincule cos intereses da xente que está próxima, que nos leve a ese imaginario colectivo que está aí, a ese patrimonio cultural, eu creo que é sempre un punto a favor, nunca en contra, non? E as identidades non teñen por que pelexarse unhas con outras, vale? Eu creo que somos galegos e despois somos españoles e despois seremos europeos. Pero saltarse e decir que somos europeos, que somos tan internacionais que xa non necesitamos ni siquiera ser españois, non? Pois non soluciona absolutamente nada. E esta literatura sitúanos por un lado na tradición e por outro lado na actualidade. Cando falamos de sistema literario galego, está claro que estamos falando do que está escrito en galego neste momento, polo tanto, do que se escribiu nun principio nesta lingua, pero tamén daquelo que se traduciu, que se versionou nesta lingua, é dicir, aqueles libros que foron escritos noutras linguas e que se pasaron a nosa nun momento determinado. Eu teño moita sorte, a verdade é que teño que confesarlo aquí diante de todos e de todas vós, porque traballei en bibliotecas escolares, sigo vinculada coa cabeza e co corpo a bibliotecas escolares e traballo en literatura infantil e juvenil galega. E os dous campos son dous campos de éxito total e absoluto. É dicir, o que escoitábamos onte e hoxe, cando din as persoas que veñen de fora de Galicia, non están dicindo ninguna tontería, non? Dixo Carmen Villar no verán, cando apareceu no Faro de Vigo aquela cabeceira que poñía bibliotecas escolares galegas as mellores da súa clase, que recollía todo un estudio do que se fixera o Ministerio sobre as bibliotecas escolares a nivel de Estado e concluía que as mellores eran as galegas, a nivel de espazos, de equipamento, de formación do profesorado, absolutamente en todo o baremo se demostraba que eran as mellores. Bueno, pois eu teño que decir que coa literatura infantil e juvenil pasa algo bastante parecido. É unha literatura de éxito e ás veces o que dá rabia é que non todo o mundo sexa consciente, non? Pero é como no caso das bibliotecas. Ás veces falas coa xente e como que non se enterou de que as nosas bibliotecas escolares eran tan boas ou mellores que as bibliotecas públicas. Que moitas veces as bibliotecas públicas lle teñen que pedir fondos ás bibliotecas escolares para prestar durante o verán a rapazada, porque as bibliotecas públicas non están igual de servidas que as bibliotecas escolares. Entonces, por isto mismo, a mí me gusta falar deste tema, non? Porque hai que decir un e mil veces. Estamos situados nunha literatura moi, moi, moi boa. Unha literatura que eu poño aí, que entre a xeración nos que empeza a escribir pensando nos rapaces e nas rapazas, que empeza a escribir xustamente para aquelas escolas de ensino galego que crearon as Irmandades da Fala, non? Que se empeza a pensar que hai que escribir en galego para que os rapaces e as rapazas o podan ler e se poidan agarrar de alguna maneira aquilo que falaban os das Irmandades, agarrarse a fala e a terra. Pois xustamente eles empezan a escribir e despois deles hai unha longa noite de pedra, está a guerra, está o golpe de Estado, está a ditadura. E durante todo ese tempo nin se publica, nin se lee, nin se accede a libro en galego, nin ninguén está escribindo literatura infantil e juvenil en galego, porque ni siquiera se escribe para adultos, non? E, sin embargo, a pesar de todo eso, en menos de 100 anos, é dicir, entre 1920 e este mismo momento, temos unha literatura que está ao mesmo nivel que as literaturas que nos rodean. E fixadevos que as literaturas que nos rodean son literaturas moi potentes. Eu xa, da española xa non quero falar, porque cando falamos de literatura escrita en español, estamos falando non só da literatura que se escribe no Estado español, sino da que se escribe en toda Latinoamérica. Entón, sin embargo, eu sigo afirmando que a nosa literatura infantil e juvenil é unha literatura de moi alta calidade.
Está claro que a nosa literatura, ademais, se a literatura para adultos tuvo que ter un resurdimento, do que todas lembramos, dese momento do resurdimento aínda non se pensaba nos rapaces e nas rapazas como un obxecto, un suxeito que merece, que necesita obxectos culturais, por decirlo así. É dicir, non se espeza a escribir literatura para a rapazada ata o momento en que se considera que a rapazada ten valor. Primeiro porque se considera, é dicir, xa a sociedade evolucionou o suficiente como para considerar que esas persoas teñen valor en sí mesmas, xa non como adultos pequenos, non? Sino persoas que necesitan algo especial para elas. E, ademais, se estamos nun país pobre como este, que aínda o sei, penso eu que aínda non podemos presumir de moita outra cousa, non? Pois, claro, pensar na rapazada é moito máis difícil chegar aí. E cando as editoriais pensan na rapazada e pensan en publicar, está claro que están pensando en vender. Por lo tanto, ten que haber poder adquisitivo para que se merquen eses libros e o comercio funcione, non? Entonces, reafirmámonos en que temos unha boa literatura a pesar de todos estes problemas do noso retraso. É dicir, se temos retraso na literatura de adultos, temos que ter máis retraso na literatura infantil. Por que digo eu que a nosa literatura é unha literatura de éxito? Pois polo recoñecemento, por como nos recoñecen fora das nosas fronteiras. É dicir, porque se eu vos digo, é que o decimos Javier, digo eu, digo Maite, digo todo o mundo que está aquí, pois non o ides a creer. É dicir, moitas veces necesitamos que sexan os de fora os que nos din, oye, que vos sodes nesto? Que faz esta cousa para que digas, pois é verdad, oye, saeme ben, Pois ben, entonces imos ter que fixarnos xustamente naqueles recoñecementos que nos fan fora. Eu o primeiro recoñecemento o que faría mención é, por exemplo, cando te vas fora de Galicia a unhas xornadas ou algo que teña que ver con literatura infantil e cando noten que es galega, seguramente as persoas que están ali, como nos ten pasado en Salamanca, na Fundación Germán Sánchez Ruiz Pérez, ou nos ten pasado en Vallobar e en 1000 lugares diferentes, as persoas que están ali inmediatamente che empezan a preguntar. Que se agora non poden preguntar por Agustín, pero era pola primeira persona que preguntaban por Agustín, por Docampo, por Fina, por Gloria, por... continuamente. E a mí o que me facía gracia era que me daba ganas de apuntar os nomes que aparecían, porque son moitos máis nomes que os que che dirían cando falan de literatura de adultos en galego. Se pensamos en literatura de adultos en galego, pensamos en 3, 4, 5, pero como máximo 5 que se recoñecen fora. Sin embargo, en literatura infantil recoñécense moitísimos máis. E vamos a ver os premios, non? Premios que se dan fora de Galicia á nosa literatura. Por exemplo, o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, é un premio a nivel español, que se pode dar a calquera das linguas, o Premio Lazarillo, que tamén se pode optar a él en calquera das linguas, o Premio DB, é dicir, só imos a fixarnos en algunha destes aspectos, non? Teríamos que ter en conta tamén a lista de honra do IBI, e a lista dos White Rat, dos corvos brancos da Biblioteca de Múnich, da Biblioteca Juvenil de Múnich. E tamén teríamos que ver as traducións, é dicir, a nosa literatura está sendo traducida fora ou non, non? Hai 2 días estaba con Ledicia Costas en Sanxenxo e entonces preguntélle, dixelle, a ver, Ledicia, dinos a que linguas están traducidos os teus libros. E entonces ela dixo, bueno, o que máis ilusión me fai é que está saindo un en coreano. A mí non me digades que non vos emociona, non? E Agustín, moitas veces, na página de Agustín vese a que linguas ten traducidos os seus libros. É realmente impresionante. Pois bueno, si pensamos nos premios premios nacionais, encontrámonos con que deste ano, xustamente o de Poemar o Mar, é de Antonio García Teijeiro. Difícil que se lle dé un premio nacional a un libro en galego, pero tamén difícil que se lle dé un libro de poesía. El non sei o que faría hoxe abaixo, pero el fai unha defensa moi bonita do libro e di que lle gusta que o premiaran porque é un libro en galego, tamén porque é un libro del, pero tamén porque é un libro de poesía. E me parece que no Premio Nacional, non sei se é a terceira vez ou algo así, que se premia un libro de poesía. Normalmente non se premia, normalmente é sempre narrativa para onde miramos, non?
Pero isto foi no 2017, pero no 2015 Ledicia Costas ganou ese mismo Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil. Ganara o antes Agustín Fernández Paz, con xa tedes aí os libros, non? O único que queda é o amor. En 1996 ganara o Fina Casal de Rei con Misterio dos fillos de Lúa. En 1995 Xavier do Campo con Cando petan a porta pola noite, ou en 1986 Paco Martín con Das cousas de Ramón Lamote. Esa data de 1986 é unha data a ter moi en conta. Ese é un momento magnífico da nosa literatura. É a primeira vez que conseguimos un premio nacional. E a partir de aí van indo os outros, non? Aí, por exemplo, cando no 1995 o gana Xavier do Campo e no ano seguinte Fina Casal de Rei, aí hai un plus. Hai un plus porque normalmente é difícil que che permitan ganar na mesma lingua o ano seguinte, cando esa lingua non é a lingua común, non? Pero tamén vistedes que pasara no anterior, non? Cando se gana en 2015 e ao cabo de 2 anos volvese a ganar. Temos tamén algún Premio Nacional de Ilustración. Todas e todos lembramos aquel Coelliño Branco de Óscar Villán. Ou tamén podemos lembrar aquel de 2002 de Federico Fernández, Onde perdeu Lúa a risa. Que nos di isto? Que aparte de vos escritores e vos escritoras, temos moi vos ilustradores. Si pasáramos o Premio Lazarillo, entonces aí tamén nos imos a topar con algunhas datas onde van seguidos os nosos premios, que falan dese momento álxido, non? En 1990 gana o Agustín Fernández Paz con Contos por palabras, no 99 Marilar Alexandre por Amandas en futuro, pero o ano seguinte, no 2000, gana o Gloria Sánchez con Chinto e Ton. Un conto que non sei se o coñecedes, pero os que non o coñezades, buscadeo por donde sexa, porque é un libro que pasou moi desapercibido, non se sabe por qué. Publicou no SM con unhas malas ilustracións por o meu gusto, e non lle deron o valor que tiña. É un libro con un humor branco que é unha preciosidade. Hai moi poucos contos na nosa lingua e nas outras tamén as hai que contar, que teñan esa calidade e esa maneira de contar tan bonita e tan simple, tan sinxela e tan amable e afectiva como ten este libro. Pois fixadevos, no 99 Marilar, no 2000 Gloria Sánchez e no 2001 Ana María Fernández, tamén galega, e aínda por riba con un libro de poesía tamén, Amar e outros verbos. A min Ana María Fernández gustame moito tamén polo tema da poesía para adolescentes. Ten este libro e outro de O País de Amarnos, que me parece que son bons libros para esa etapa. No 2004 gana o Premio Lazarillo unha obra de teatro. Iso aínda é máis difícil que a poesía. E gana o Neira Cruz, A noite da Raíña Berenguela. E no 2005... A continuación, Ana Alfaya con A sombra descalza, un destos libros de memoria histórica que temos tantos na nosa literatura xuvenil, que ás veces cando se fala, e é moi triste escoitar isto, eu escoitei aínda non hai moito tempo unha conferencia sobre a recuperación da memoria histórica na literatura, e a persona que falou non nomeou ningún dos libros de literatura xuvenil, cando, Agustín Fernández Paz ten 2 ou 3, este tamén moi coñecido e hai bastantes máis. No 2009 gana Marcos Calveiro con O pintor do sombreiro de Malvas. E aí recollo aí tamén outro Premio Lazarillo de Ilustración, o de Ramón Trigo, con ese álbum ilustrado Leviatán, un álbum ilustrado moi especial. Seguimos. No 2014, María Solar, con O meu pesadelo favorito. No 2015, Ledicia Costas con Xulio Verne e A vida secreta das mulleres planta. E no 2017 volve a ganar Ledicia Costas, a medias con outro escritor, e neste caso gana con un libro que leva o título polo menos cando presenta ao premio, imagínome que yo cambiará, de Plumas e unicornios, aínda non saiu publicado. Pero, a ver,
Eu creo que cando facemos este repaso nos damos conta de que realmente podemos decir que a nosa é unha moi boa literatura. A ver, é unha boa literatura, pero ten tamén as súas dificultades. É unha boa literatura que eu creo que hai que decir tamén, porque fixadevos, cando na transición se fala de, se lexisla o Estatuto de Autonomía, se lexisla o Plan de Normalización Lingüística, entra o galego na escola, non hai que darlles de comer a esa rapazada, non hai libros en galego, hai moi pouquiño. Entonces, quen empeza a escribir en galego? Empezan a escribir a xente máis ideologizada, a xente que ten máis claro o compromiso coa identidade, e, sobre todo, os docentes, as mestras e os mestres. Eses son os que empezan a escribir. E da nómina que estuvemos vendo antes de premios, daredes vos conta de que moitísimos son profesores e profesoras. Moitos deles o son. E cando escriben os profesores, son ensinantes e, como decía unha boa amiga, os ensinantes non poden deixar de ensinar. E entonces, cando eles escriben os valores que están transmitindo de alguna maneira, e que non lles queda máis remedio que facelos de algún xeito tamén conscientes, traelos do inconsciente ao consciente, cando escriben están transmitindo valores democráticos, aquilo que chamábamos os valores transversais, e que non é pecado. A ver, non é que alguén este pensando ahora vou a facer un libro para a paz, ahora vou a facer un libro que lle sirva para traballar non sei que cousa, pero queiras que non, a tua ideoloxía vai a ir aí. É dicir, e se ti és ensinante, eu imagínome que é difícil ser ensinante e ser fascista, non? É difícil ser ensinante e non ser demócrata. Polo tanto, aí terá que ir un pouco todo isto. E cando falaba do momento actual, quería lembrar tamén o feito de que esa xente que empeza a escribir nese momento, aqueles primeiros escritores e escritoras que publican en galego, aqueles do premio Facho de contos e de teatro, pois xa van desaparecendo de alguna maneira, non? Pero a sorte que temos é que detrás desa xeración ven outra, que agora, por exemplo, estamos pensando en Ledicia Costas, e Ledicia Costas é algo así como aquelo que nos deixou Agustín, non? En Erdo, de como se foi Agustín, aí queda Ledicia producindo e parece que nos queda esa esperanza, pero ao lado de Ledicia está Calveiro, está Cajaraville, que acabamos de descubrilo e que é unha maravilla, que escribe para a infancia, que escribe para a mocedade e escribe moi ben. É dicir, que se está renovando continuamente, non? E acordábame xustamente porque poñía aí o catálogo da mellor literatura infantil publicado polo EPLI. Neste catálogo, xustamente tocou que este é un catálogo do ano 2000, da produción do ano 2017, e xustamente aí vemos, por un lado, un problema e, por outro lado, vemos unha solución, non? Bueno, non sei se me vai deixar abrilo ou non. Bueno, é igual. De todos xeitos, cando vos podades acceder ao catálogo do EPLI a través de calquera buscádelo na rede e aparece, veredes que son 200 libros. Os mellores libros que se publicaron nas 4 linguas durante o ano pasado. Por un lado, veredes que aí nesos libros dos 200 a proporción faise polo número de edicións, polos libros que se publicaron en cada lingua. E cando nos fomos a darnos conta, resulta que xustamente en lingua galega dos 200 tocábannos, botadelle a conta, 11. É dicir, os últimos anos, a falta de apoio das administracións públicas a edición do libro galego foi tan grande que moitas editoriais caeron, outras fóronse e deixaron de publicar, e outras publican moito menos que antes. Entón, xustamente, descubrimos eso, que éramos 11 de 200. Menos mal que ao final se chegou a un acordo e nos deixaron partir a cada lingua con 10. E a partir deses 40 distribuíanse os 160 que faltaban entre as 4 linguas, aí xa tendo en conta a produción, vale? Pero nos tiñamos 11.
os vascos teñen 13. É dicir, que o euskera neste momento estáse publicando máis en euskera que en galego, en literatura infantil. Eso eu creo que é un dato que debemos ter moi en conta para saber onde estamos e con que non la estamos xogando. Pero, por outro lado, cando accedades a ese catálogo, veredes que, claro, tocou escoller 21 libros, o mellor que aos expertos nese momento lles pareceu que se tiña publicado no ano 2017. E veredes que hai moito escritor novo, moito escritor que non contábamos con que de repente un dos seus libros fora a estar seleccionado. Por exemplo, está seleccionado Sementes, un libro que eu creo que é o primeiro que publica un Sonia García, me parece, é un libro juvenil. Pero tamén está seleccionado o libro de Pepe Cáccamo e Berta Cáccamo, un libro infantil de poesía, que é o primeiro libro que publica Chanda Pólvora para pequenos. Está tamén, me parece que está un libro de Berta Cáccamo, que acaba de publicar de poesía para infancia. Perdón, de Berta Cáccamo, de Berta Dávila. Entón, por eso digo que hai recambio, vale? Por lo tanto, non estamos mal por ese lado. Polo lado da creación non estamos mal, pero polo lado do apoio á edición estamos fatal. É dicir, son os nosos peores momentos. Renovación e continuidade de creadores, xa falamos deso, e a mediación. A ver, a min gústame vir a falar aquí, e gústame falar con vos, e gústame dicírvolo unha e outra vez. Dicir, non sabedes o que tedes nas mans. Porque ou vos apoiades o libro escrito en galego, ou vos lles dades nas mans aos rapaces e as rapazas libros en galego, ou estamos perdidos. É dicir, eso que se di de que a lingua desaparece, pois sí que desaparece, que a ver, está claro, e unha maneira de chegar a eses rapaces e esas rapazas é xustamente o libro. A parte de que eu cando decía que son unha persona con moita sorte, que tuve a sorte de traballar en bibliotecas e en literatura infantil, que son dous éxitos, tamén teño que decir que non me importa apuntarme os fracasos. E a min idesme ver falar en galego sempre, excepto cando non este en Galicia, ou cando alguén non me entenda. Pero teño que facelo por un compromiso, e teño que facelo porque me dá moita rabia, porque a min realmente o que me gusta é falar no idioma que me falta a outra persona, e non manterme e non ser terca. É dicir, é que pero hai un compromiso aí que ou o defendemos ou non o defendemos, entón é así de complicado, non? E entón eu por eso decía eso, vamos a ver, por exemplo, cando aparece o álbum ilustrado en Pontevedra, cando aparece Calandraca e posteriormente Oco, vamos a ser conscientes de que chegaron a onde chegaron gracias a vos. Eles fixeron uns libros maravillosos, iso é certo, pero quen os apoiou dende as escolas? Quen se suscribiu ás novedades? Fostedes vós. Gracias a eso, neste momento, cando esta xente vai á Feira de Bolonia e á Feira de Bos Aires, as colas que hai para presentar proxectos a Calandraca son as máis longas. Entón, o poder que temos é impresionante. Por que me poño tan cerca eu? Porque así como podemos defender a literatura infantil e juvenil en galego, e a podedes promover, e sempre vos ides a encontrar con cousas, bueno, tedes que seleccionar, pero ides a poder seleccionar ben, non vai pasar o mesmo co libro informativo. É dicir, se tuviéramos un libro informativo ao nivel que temos un libro de ficción, estábamos salvados, vale? Pero non é o caso. Cando vos podedes a buscar libro de coñecemento, ides ter que escollelo en castelán. Moitas páxinas ides ter que colleras en castelán tamén, seleccionalas para a biblioteca, para a páxina da biblioteca, tamén en castelán, porque en galego non o hai. Entonces, pero sí podedes defender e podedes apoiar a literatura infantil e juvenil en galego. Esa sí podedes facelo porque o hai. Sí, aínda, a pesar de todo, aínda estamos aí e aínda estamos en boa situación. A ver, non quero falar dos libros para cada idade porque non ten ningún sentido, sabedelos vos moito mellor que a min. O único que quero decir en relación a isto é o feito de que podemos dar sempre o punto de saída, pero nunca o punto de chegada. É dicir, os libros poden ser a partir de prelectores, a partir de que nacen, a partir de que hai unha semente. Pero eu non lle poñería nunca libros de 6 a 8 anos.
Ni libros de 12 a 15 anos, a poder ser. Por qué? Porque tedes a experiencia todos e todas nas bibliotecas que cando alguén ve unha estantería onde están os libros para xente de menos idade que a súa, non vai. Entón, sempre a partir de. E a partir de, eu aquí o que quixen foi lembrar un pouquiño o feito de que desde que as nais se enteran de que van a ter un fillo, é o momento de volver á tradición, de lembrar coa familia e de buscar os materiais que haxa relacionados con esa tradición, non? As nanas, os xogos. Bueno, eu aquí recollín unha serie de títulos que algún xa está moi vello, moi vello, moi vello. Porque a min encántame recordar o vello. Porque cando de din de pequenequín o fixeron os papéis de literatura infantil na Coruña, cando facían o Salón do Libro na Coruña, o Salón do Libro Infantil na Coruña, cando sacaban aquela revista donde empezou a aparecer a nosa literatura infantil, e cando esa xente publicou este libro, foi un luxo, non? E estas cousas, ademais, eu creo que non pasan, é dicir, que podemos volver e recuperalos e collelo na biblioteca onde está e volver a traballalo, non? Pero tamén, aparte dos libros que poden aparecer por aí, antes tiña as coleccións de literatura tradicional, temos moita sorte en Galicia, porque aparte das de Reigosa, Miranda e Cuba, de O cabalo Bulligan, e toda a mitoloxía que eles recolleron e puxeron en pé, hai moito libro, moitas outras coleccións, non? Ainda outro día había uns libros de edicións do Cumio, fixádevos, pero que son de contos tradicionais, pero están recollidos por Mariño Ferro, por un antropólogo. Non estamos falando de calquera cousa, non é calquera que o recolle de calquera maneira, non? Entón, eso é unha sorte, non? Igual que a min sempre me gusta lembrar a Antón Cortizas, porque ten feito moito traballo deste tipo e porque ademais lle sai moi ben. Dicir, cando el traballa todo isto de soprar este furadiño, pero a colección de diños que ten unha serie de ratas que son unha pena, pero que para xogar os rapaces e rapazas, pero tamén para xogar coa voz, aparte de xogar metendo o dedo, non? Pois está moi ben. Ou ese libro de Dona Carmen, de Bragado, que é un libro que non pasa, non pode pasar. E despois as páxinas onde podemos atopar materiais deste tipo, non? A Dorella Pendella, o programa Apego, que hai entre varios concellos de normalización lingüística, aí ten unha páxina onde encontraredes cantidad de materiais deste tipo. Como a presentación vai quedar aí, despois poderedes acceder e entrar nas páxinas, se queredes. Bueno, igual que aí en Patrimonio Lúdico Galego tamén. E imos avanzando. A ver, eu teño isto aquí simplemente para lembrar que para todas as idades e para todos os momentos hai libros en galego. Libros de plástico para o baño, libros de tela, libros boneco, libros duros de cartón, cas esquinas redondeadas, libros que nos van mostrando o mundo, comezando polo máis próximo sempre, claro está. E unha cousa que a mí me parece moi importante é o feito ese de que antes falábamos de utilizar a tradición, é dicir, que a familia lles conte, lles cante, que xogue con eles, dicindo recitados, pero tamén que lles dea un libro, que é dicir, que igual que os adultos teñen un libro, que eles tamén o teñan, non? Acostumarse a ter un libro propio. Decía sempre Neira Vilas que el, cando nacía un neno ou unha nena, que sempre ele e a Nixia lle regalaban uns libriños. E dicía, e cando os levábamos a casa mirábamos sempre, porque se non lle víamos estantería para os libros na habitación do neno, entonces eu facíalle con unhas caixiñas de madeiro ou co que fora, pero eu facíalle unha estantería, unha librería tamén para que os rapaces foran xuntando os seus libriños, non? Bueno, isto de lectura por conta allea, temos aí a autora, a Juana. Sí, esa é unha frase de Juana, o da lectura por conta allea, cando un adulto lle lee a un pequeno, non? Esa maravilla. Bueno, teño aí, por exemplo, algún dos libros da Mesa pola Normalización Lingüística, que me parece que fixe un traballo interesante aquí a este nivel, non? O das aves, o abecedario,
cal é o outro, os peixes, que vai sacando como esa especie de dicionarios, pero que son moi interesantes, son moi bons dibuxos, os das aves é de Silvar, e o abecedario é de Óscar Villán, o sea que xa non hai máis que decir, pero que, bueno, que poden funcionar moi ben, ou esa colección de Calandraca, pero tamén eses outros que vedes por aí que vou pasando así rapidamente porque non son para deterse, non? Pero que igual, eu cando vexo aí, por exemplo, a de Catarina e o oso, quero lembrar algo moi interesante que está pasando neste momento. Cando eu son da xeración que levou a literatura infantil á escola, porque cando nos chegamos á escola e estábamos en movimentos de renovación pedagóxica, cando chegamos ali non había nada infantil, absolutamente nada. É dicir que dentro daqueles cursos de Rosa Sensata e compañía estaba esa ensinanza, non? O de aprender algo de literatura infantil, seleccionar ben e leválo á escola. E había unha serie de libros que, por exemplo, estaban publicados por Altea. Non aparece aquí ningún deles, que desapareceron, co tempo desapareceron, non? E aí estaban xa imposible atopalos e era unha pena. E agora a Calandraca empezou a recuperar todos esos clásicos infantís que son tan magníficos, non? Como este de Catarina e o oso, que ademais de recuperalos para o castelán, tamén ao mesmo tempo nos traduce ao galego e, polo tanto, nos permite traballalo na nosa lingua, non? E aí está os tejanós, ou está ese libro de Eu son eu de Fina Casal de Rei, que a mí me gusta moito sempre recordar, porque é un libro para pequenos, para pequenas, que se lee dunha tirada, que se repite, que lles encanta e que ao mesmo tempo lles ten unha ensinanza impresionante, non? Porque outra cousa que hai que decir da literatura neste momento, da literatura infantil, é que saltou absolutamente todos os tabúes. É dicir, non hai ningún tema, absolutamente ningún, que non este recollido nesta literatura. E non é porque a xente se empeñe en decir este tema non estaba, vou non traballar, non? Non estaba do Alzheimer, vou non traballar. Eu creo que Fina non pensou neso. A Fina saiulle, de repente, por cuestións familiares, saiulle facer ese libro, non? Igual que lle saiu facer a Francisco Castro o de Chamademe Sinbad, non? Para tratar o mesmo tema. Bueno, os nosos versos son unha antoloxía de literatura infantil, unha antoloxía para a infancia que a mí me parece realmente do mellor que me atopei nunca, que ademais ten a sorte de estar moi ben ilustrado sempre, todas as edicións foron moi ben ilustradas e é un libro magnífico para agasallar, porque estaría ben que todos os rapaces e todas as rapazas dunha determinada idade tiveran este libro, non? Que o tiveran de seu para poder disfrutalo. Igual que me parece que Bolboretas é un libro que deberían ter, que se debería regalar o 14 de febreiro, sin pensalo máis, e que deberían, cando os rapaces e as rapazas falan dos primeiros amores e desas historias, pois que o deberían ter presente, non? Bueno, para o lectorado autónomo, eu creo que, por exemplo, os últimos libros que eu estaba vendo por aí, bueno, os últimos e os primeiros, claro, pero a señorita Bubles, Carratina, Esmeraldina, O Valo, un libro de teatro de Carlos Labraña, que foi premio o ano pasado, un dos premios da Gadic. Pero ao mesmo tempo, libros xa de vello, non? Como Na fogueira dos versos, que un dos libros de Antonio García Teijeiro, que sabedes que, a vez de ser premio Merlín, foi premio... Ten un premio en Italia que non ten ningún outro libro que eu coñeza, o Bergerio, Pier Paolo Bergerio, e que ademais é un dos seus libros que está na lista de honra do IBI. Bueno, os libros de Roald Dahl xa se sabe que maravillosos para estas edades, ou estémolos en galego. Os libros de María Reimóndez tamén me parecen a mí moi adecuados, esos libros que son libros feministas, que tamén se poden ler, non? USA ou Volvo, Regreso de USA, son libros absolutamente feministas porque non lles queda, é dicir, plantexa o problema
da desigualdade da muller, neste caso é a desigualdade na India, pero ao mesmo tempo vai salindo tamén os problemas que ten unha muller que é cooperante na India, pero que é galega, os problemas que tivo e que ten por ser muller, non? Tamén aparece aí outro libro, Lendo lendas digo versos, que seguro que coñecedes todas e todos, e que a mí me parece estupendo, non? Un libro que está escrito por Antonio García Teijeiro, sí, e por Antonio Reigosa. Reigosa escribe as lendas, Teijeiro colle as lendas e escribe poemas, e Cobas ponlles imaxe e é un libro para levar onde se queira. Bueno, xa lecturas expertas, tamén hai todo o que se queira e algo máis. E hai, por exemplo, os libros de Carlos Negro, non? Os libros de poesía de Carlos Negro, o de Maquinaria e Penúltimas tendencias, libros que parece que están escritos un para eles e outro para elas, e que a mí me parece que son moi válidos, que están moi ben, e que sería unha pena que non chegaran ás mans da rapazada, non? Igual que ese libro Rapazas, de Agustín Fernández Paz, que está cumprindo 25 anos, 25, bueno, os que sexan, creo que sí, e que volve a ser outro libro absolutamente feminista, non? É un libro que dá pé a todo o que se queira, é dicir, un libro que ele escribe, un dos contos, polo menos, escribe despois de facer un non sei que tipo de curso, un curso sobre educación para a igualdade, e teñen que entregar un traballo despois de facer o curso, e el decide entregar o traballo en forma de conto. E entón saelle un conto estupendo que é ese de un curso con Ana, me parece que é. Bueno, a literatura xuvenil apareceu xustamente en Galicia e seguramente a nivel español tamén, apareceu xustamente coa LOSE, nos anos 90, cando se amplía a idade obrigatoria do alumnado ata os 16 anos, nese momento facían falta libros para esas idades. E entón a xente ponse a escribir. E estes libros, claro, hai, por exemplo, a colección Fora de xogo de Xerais, que me parece o prototipo mellor, o máis maravilloso nese sentido, porque o colles e invítaxe a ler. É dicir, son libros como aireados, teñen o texto con unha letra boa, con moito espacio. Parecen libros escritos para a terceira idade, case, porque non tes que nin que separalos, vese perfectamente, non? Pero aparte deso, os títulos son normalmente impactantes, como ese de Penúltimas tendencias ou Maquinaria, provocan, atraen, e están feitos un pouco como a publicidade, ou como esos diseños actuais das revistas xuvenís, das carátulas dos discos, das fotomontaxes nas portadas, nas carátulas. Aí tamén temos moi bons libros. Entonces, aínda que non me parei, porque quería avanzar un poquinho para ir vendo outras cousas, eu creo que podemos ver, darnos conta de que sí, de que temos libros para todas as idades, adecuados e de boa calidade en galego. Pero agora a min ocorreuseme, despois de facer isto, ocorreuseme facer un dafo sobre esta literatura. Dese dafo, cales son as debilidades? Pois esa baixada na produción de que falábamos antes, de que, sobre todo en máis traducción e non tanta creación, vexo eu, por exemplo, sobre todo se nos fixamos no álbum ilustrado, non? Está vendo, igual por eso que vos decía antes, igual por esas fileiras das feiras, non? Pero Calandraca e Oco están publicando máis traducción, máis libro con autores estranxeiros, que si se traduce ao galego, pero que son xente estranxeira, e non tanta creación. Tamén hai un fallo, é dicir, estáse publicando pouco de teatro, sempre un desos xéneros que parece que non se entende, porque na escola préstase moito a lectura, non? E a rapazada tenlle que gustar, poder ler en voz alta, facer teatro lido, teatro dramatizado, o que sexa. Sin embargo, lese pouco teatro.
A poesía lese máis, pero tamén sigue sendo, está moi en desventaxa en relación a narrativa. E a banda deseñada infantil é unha falla. É dicir, en juvenil ainda hai algo, pero en infantil moi pouquiño, non? A parte de Marco Pola, acaba de salir agora un en Xerais aí o ano pasado, Danfú ou algo así, e non hai nada. Sin embargo, aí temos que acudir, aí, volvo a decir o mismo dos libros de informativos, é dicir, non vos queda máis remedio que acudir ao que se está publicando en español. Hai unha serie de editoriais que están publicando moi boa banda deseñada infantil para primeiros lectores, que está funcionando ben. Pero que aparte de que se publique pouco, escríbese pouco, claro, porque se non se publica a xente tampouco quere escribir. Pero, ademais, é que non hai certames literarios que animen a esa produción. Neste momento, para teatro, están os certames de Agadic, un de teatro para monicreques e outro de teatro infantil para actores e actrices. E despois estaba o Premio Estornela da Fundación Neira Vilas, que non sei por qué, pero non se está publicando estos anos. É dicir, sabedes que antes se publicaba, un ano publicaban o premio, convocaban o Premio Arume e outro ano o Premio Estornela, e era algo que lle recoñecía, eu creo que todo o mundo da literatura infantil lle recoñecía a esa fundación, porque unha fundación no rural, unha fundación pobre, e que co que tiña na man intentaba poñerlle remedio a un fallo estrutural, a un fallo do sistema, non? Dicir, o que non facían os demais, o que non facían as diputacións, nin a consellería, nin as grandes editoriais, facía xustamente a Fundación Neira Vilas. E agora, por algunha razón, non se está convocando nin o Premio Arume, nin o Premio Estornela, e a verdade é que é unha pena. E en canto a poesía pasa igual, non? Os premios que hai convocados polas diputacións, o Raíña Lupa é de narrativa, o Puradora Vázquez é narrativa, e só estaba o Arume tamén, que eu saiba, non teño noticia de que houbera ningún máis. E pois temos a mala sorte, porque isto xa é mala sorte, non? Ou non sei como chamarlle, non? De que xustamente os premios que están convocando estes últimos anos tampouco teñen en conta. Creouse un premio de literatura infantil e juvenil, creo que é Agustín Fernández Paz, que volve a ser de narrativa. Creouse un premio, de narrativa e ademais para a igualdade. Pero agora a Bahía volveu a crear outro premio donde tampouco ten en conta. Outro premio para a igualdade, non sei se o vistedes, o premio Fina Casal de Rei para a igualdade. E o premio Carlos Mosteiro tamén volve a ser outro premio que non ten en conta nin a poesía nin o teatro. Por lo tanto, vai nos tocar seguir con estas mesmas historias, non? De todos xeitos, volvo a repetir o mesmo, volvo a estar nas vosas mans. É dicir, se os editores ven que realmente vos recomendades poesía, pois publicarán máis poesía, e se recomendades teatro, seguramente publicarán máis teatro. Porque eles viven deso, non? No DAFO, a segunda letra é a das ameazas. Cale son as ameazas desta literatura? Pois a situación da lingua. A política lingüística coa que estamos neste momento non nos leva a outro camiño da normalización que tiñamos antes, ou, a ver, que non a tiñamos, que a tiñamos no horizonte, non? Buscábamos a normalización. Pois de aí pasamos a dinamización. Pasamos a que desapareceran os equipos a coordinadora de equipos de normalización lingüística, que era algo que estaba funcionando ben e que estaba tirando un pouco do carro, deixou tamén de funcionar, e entonces témolo un pouco máis difícil que antes, non? Repito, das recomendacións lectoras, ás veces eu, por exemplo, cando miro, que sigo mirando as páxinas de bibliotecas, cando vexo as vosas recomendacións lectoras, os boletíns de recomendacións, ás veces dame pena, porque sodes tan tímidos, non? Como vos dividides en galego, en castelán e en inglés? En galego e en castelán. Pero, a ser posible, máis en castelán. E iso, bueno, a ver, digo en algún caso.
En algún caso. Alguna das persoas que está aquí coñéceme sabe que en algún caso ata teño descolgado o teléfono e chamado a algún centro e preguntado, dixo, pero como podes recomendar este libro en castelán se está escrito por Agustín Fernández Paz? Sí, e o tes en galego, pero ata eso ten pasado, vale? É dicir, eu falo en xeral e menos mal que esos son os casos máis extremos, pero bueno. O plurilingüismo non nos axudou absolutamente nada. O gallá, os nosos rapaces e as nosas rapazas falen realmente 3 idiomas, o gallá. Pero a mí gustaríame que algún momento pensáramos que os nosos rapaces e as nosas rapazas en infantil xa falaban, xa eran bilingües, cousa que non pasaba en ningún outro sitio. En Castilla-La Mancha, en Asturias, non eran bilingües con 3 anos, que eu saiba, e os nosos xa podían falar galego e podían falar castelán e podíanse entender nas dúas linguas sin problema. Pero apuntámonos correndo ao carro do plurilingüismo e non nos fixamos en que, mentras nós nos apuntábamos a un carro e subíamos aí, que se nos perdía o mundo nel, en Baleares estaban resistíndose, e fixeron folga. E ata os netos de Miró lle regalaron un cadro para que aqueles profesores resistiran. E eu remataba este punto cos prexuizos. A ver, por que prexuizos? Porque fixadevos, na miña época, é dicir, cando nos chegábamos á escola e cando empezamos a dar clases e tal e cual, o prexuizo era que o galego era a lingua dos parvos, a lingua dos que non tiñan cultura, dos máis pobres, é dicir, era como cando tiñas unha casa bella que atirabas para facer un chalé. Por qué? Porque aquilo significaba pobreza. Como non íamos a querer escapar da pobreza? Vale? Pasou aquilo. Pero agora temos outro prexuizo. Agora o prexuizo é, se falamos galego somos do bloque. Non hai outra, non hai outra. Hasta os de Podemos se salvan. Ata os de Podemos dan escapado dese lío. Pero como os que falemos galego, inmediatamente nos sitúan nun radio especial donde non temos maneira humana de defendernos. E se lle dis, oye, mira, que eu é que non estou aí, é que ti mírame, pero se me queres situar, sitúame, pero que non é o caso. É dicir, eu defendo determinadas cousas, pero eso non significa que teña determinada ideoloxía ou que teña determinado carné ou que teña o que sexa. A parte de que ter determinado carné ou determinada ideoloxía non é nada malo en absoluto, vale? Pero quero decir que xa se colocan eso para poder darche duro, non? Fortalezas dese DAFO, pois a calidade a que nos referíamos antes, a calidade desa literatura, dos creadores, dos ilustradores, das edicións. Ás veces eu digo con moita fachenda que Pontevedra, neste momento, é a capital mundial do álbum ilustrado. É dicir, quen publica mellor álbum ilustrado que a cidade de Pontevedra? Ademais, son publicacións de editor, non son publicacións de autor xa. Xa non é que aí estés vendo quen é o autor ou autora e quen é o ilustrador. Estás vendo quen o edita. É dicir, ese é o primeiro que che chega e que che dá unha certa seguridade, non? Hai diferentes xeracións de creadores e de creadoras, tal como decía antes, os premios sacados fora e as traduccións da nosa literatura a outras linguas. E para rematar as oportunidades. Que oportunidades temos? A primeira das oportunidades son as bibliotecas escolares. Vale? É dicir, se as bibliotecas escolares seleccionan ben, estamos bastante salvados. E despois hai que dicilo tamén. É dicir, cando seleccionades, estades facendo política sempre. Sempre. Aínda que non queirades. Pero seleccionar un libro malo é facer política da mala. Seleccionar un libro nun idioma determinado en cal sexa é facer unha determinada política. Iso é así, é dicir, non pode ser como cando estábamos na transición que nos decían é que vos facedes política. Os que non facían política era os que estaban no outro lado. É dicir, todos os que gobernaban non facían política. Pero nós, os que estábamos enfrente, e ás veces decíamos, eso non nos gusta, nós sí que facíamos política. Entón, as bibliotecas escolares, a escolarización da literatura infantil e juvenil, aínda que ás veces os creadores e as creadoras se poñan moi chulos dicindo aquilo de é que unha literatura escolarizada, non? Como se iso fora algo malo. Iso é maravilloso, hombre. É como cando din, é que a literatura infantil
unha literatura menor, non unha literatura escolarizada, que se vende moito. E que pecado vender, agora é pecado vender, non? Pois, da mesma maneira, é dicir, que a escola teña boa literatura, que a literatura, que os libros se movan dentro da escola, iso é o mellor que nos podía ter pasado. O outro día estaba en un sitio onde nos acusaban, había unhas rapazas na primeira fila e acusábanos, decíannos, é que temos que ler a forza, porque nos obrigan, porque son libros obrigatorios. E entonces, polo feito de que sexan obrigatorios, xa non nos gustan, non? E entonces, eu, claro, teño que decir, oye, é que ti non sabes, é que agora estudiades a lingua e a literatura así, pero tiñas que ver como estudiábamos nós. Tiñas que ver aquela retaíla de século XVIII e todos os autores e todas as obras, e non sabíamos o que había detrás deses autores e desas obras, non? Entón, pero bueno, a ver, é normal que os adolescentes se rebelen e é normal que o profesorado é profesorado, e eu non digo que teñan que ser os 3 libros aqueles, poderá ser unha lista de 20 ou de 30, donde escollan 3 ou 2 os que sexan, pero o profesorado tamén ten que buscar calidade, é dicir, tampouco pode deixar que lean o que queiran ler así de calquera maneira, é dicir, se eles queren defender un determinado título, terán que defendelo, non? Igual que cando os levades ás librerías e lles decides, tedes cada un de vos ou cada parella 20 euros para mercar. Antes de que os gasten, terán que defenderlos diante de vos e teredes que darlle aprobación. Pois ben, os clubs de lectura, canto libro non se ten movido nos clubs de lectura, e canto libro galego. Na hora de ler, nas actividades, en todo tipo de actividades da biblioteca escolar, e eu poñía aí, dentro das oportunidades tamén, o Salón do Libro de Pontevedra. Un salón que xa leva non sei cantos anos, que se vai mantendo e que vai evolucionando, e parece que vai evolucionando ben. E que temos que lembrar eso, que antes que ese salón houve outros, o de Coruña, por exemplo, o de Chantada despois, e que nos caeron, entón habría que ver que vaya resistindo, non? Entonces, nada, xa vou avanzando aí, porque todas estas cousas xa as fun dicindo, non? Que a selección nunca é inocente, que eu entendo que un se apunte a unha vitoria, como di sempre Freixanes, di que ninguén se apunta a unha derrota. Claro, é que hai que apuntarse ás vitorias. Sí, e ás veces aquelas cousas que parecen derrotas, pero que podemos convertir en vitorias, non? De que hai que ir vendo como foi esta literatura pasando de xeración en xeración, tamén dentro dos centros educativos, pasando de unha xeración como a nosa, que a levaba de primeira man a todas as xeracións que seguiron e onde estades vos aí defendendo ese papel transformador que eu vos pido e esa identidade como valor. Bueno, eu despois aquí tiña unha serie de páxinas, que unha serie de páxinas non, puxen 4 por poñer algo, non? Unha páxina de Gálix, a páxina de Rede Lectura, unha das páxinas de bibliotecas escolares, que é unha páxina magnífica, onde se fala de libros sempre, a revista Criaturas, o meu blog de libros e outros artefactos, onde tamén se fala de libros, Biosbardia, o caderno da crítica de Ramón Nicolás, que tamén sempre fala deso, non? E despois eu tiña aquí o tema da igualdade. É dicir, a min este ano tocoume traballar dentro de Gálix a selección de libros de igualdade, de libros sobre muller para o Salón do Libro Mulleres de Conto de Pontevedra. E entón, unha vez que se fixo esta selección, eu seguín traballando un pouco nela para poder ir avanzando, non? Entonces, parto do libro Rapazas, de Agustín Fernández Paz, porque xa vos digo que a min é un libro que me resolve moitas cousas. Hai unha serie de entradas aquí no blog, como este de 25 anos de Rapazas, donde hai un enlace a unha ficha dese libro, Mulleres e Poesía para o Día Mundial da Poesía, Mulleres Dramaturgas no Día Mundial do Teatro, pero sobre todo quería entrar polos taboleiros de Pinterest. Eu chameille Rapazas 25 anos da publicación de Rapazas, entonces literatura infantil galega para a igualdade. E aí recollín, neste caso, para a infancia, 126 libros de literatura infantil e juvenil galega que para min teñen moito que ver coa igualdade. Vale? Bueno. Isto é un rollo. Bueno.
Vos non estades vendo a todo isto? No. Ah, Está en el blog. xa, pero non o vedes. É que eu pensei que sí, que entrábamos no... No, las páginas no. Non? Bueno, pois estamos vendo nós e nada máis. Bueno, hai un tabuleiro de literatura infantil de 120 e tantos libros, o de literatura juvenil ten 101, e despois eu recollo isto, o premios a libros que buscan a igualdade. Entón recollíavos o premio Fina Casal de Rei e o premio de Agustín Fernández Paz, que convoca o Concello de Vilalba. E despois recollía as coleccións de literatura infantil galega pola igualdade. Non é que a mí me gusten demasiado ese tipo de coleccións, non? No sentido de que parece que aí están os libros escritos a propósito para ese valor, non? E algunhas das persoas que están aquí recordarán unha charla que nos dá nun momento determinado, hai uns anos, Ana María Machado, o seu paso por Santiago, alguén lle preguntou, a vostede tamén lle piden que faga libros para tal cousa, para a paz, para a igualdade, para a educación vial. E entón decía ela, non mos piden, xa me teñen respeto e non mos piden. Di, pero de todos xeitos, a xente que vai a esos libros é porque non conoce literatura. Porque cando coñeces unha literatura, como é o caso de como nos coñecemos a literatura galega, sabemos perfectamente que hai libros que tratan ese tema sin necesidade de que estén en coleccións determinadas, vale? De todos xeitos, hai dúas coleccións, unha colección que ten Bahía Editorial, vou non abrir, simplemente abro a eu, que vos non a podedes abrir, pero por decirvos o título, A igualdade conta de Embora Edicións e a de Contos de Igualdade de Bahía Edicións, que eu imagínome que este certame que convoca ahora é justamente para ir dotando de máis libros a esta colección. Nesta colección está, quizás, o libro máis, o mellor dos que teña aí, sexa o de Xela volveuse vampira, de Fina Casal de Rei, aínda que non é do mellor de Fina, non? En Igualdade conta de Embora Edicións tamén hai unha serie de títulos, e igual o mellor é o de Canto te quero, profe, que non sei se vos dades conta, pero xoga con esa doblez, non? De cando nos, polo feito eso de Canto te quero, profe, todos estamos pensando que é unha profe, ata que no último instante aparece e é un profe de infantil, non? E sempre supoñemos que os de infantil, o profesorado de infantil son mulleres e non homes. E despois as coleccións de biografías de mulleres galegas. Están aparecendo dúas coleccións e están tendo moitísimo éxito. A colección de mulleres bravas da nosa historia de Urco, coñecédelas, que ten a Maruja Mallo, a Rosalía de Castro, Xulia Minguillón, María Vitoria Moreno. E despois o de mulleres galegas de Lela. O de mulleres galegas de Lela céntrase máis nas mulleres científicas. E entonces tamén está... A ver, están ben... A min... A ver... Non penso que estos sean libros de moitísima calidade. Para nada. Pero son libros que eran necesarios. E o problema de cando son necesarios, cando algo é necesario, é que se non o fai alguén con calidade, vai non facer outra xente que non a teña. Entón eu sei, porque yo escoitei aos de Urco, que neste momento estas coleccións lle estaban mantendo a editorial. Vale? É dicir, que despois que nunca se diga que a escola non defende o seu. Porque como na escola estaban facendo falta justamente biografías de mulleres, modelos nos que mirarse esas nenas, tan pronto apareceron, mercáronse, a pesar de que non son os libros que nós quixéramos ter na nosa biblioteca. Pois non sei que facer, Javier, porque se non se pode ver isto... Bueno, isto, todo o que está vendo está no blog de... Xa, pero que bueno... ten ela, se entrades, non sei. E despois tiña unha constelación literaria, xustamente, seguindo un poquinho a estela de Guadalupe Jover, sabedes que ela traballa a literatura xustamente con constelacións literarias, que cada libro é unha estrela, que se poden ir unindo uns a outros, de uns pasamos a outros, e facemos unhas constelacións.
e é un poquinho como aquelo que nos contara tamén hai anos xa Carlo Frabetti, cando viñera a unhas xornadas de bibliotecas escolares e nos escribira un texto que se chamaba O Libre Espazo, non? É dicir, cada libro condúceche a moitos outros libros. E entón eu que facía con rapazas, con este libro de Agustín Fernández Paz, era utilizalo para pasar a outros libros que trataban os mesmos temas. Entón, dígovolos, porque non o podedes ver, vouvolos a ir dicindo. Do libro, o libro é un libro de relatos, vale? Un libro de relatos, son varios contos. E entón eu poñía como libro de relatos, hai outros libros de relatos, por exemplo, de Agustín Fernández Paz, como Contos por palabras, Amor dos 15 anos Marilín, Tres pasos polo misterio, O único que queda é o amor. Pódenos levar. Se a rapazada lle gustan os relatos curtos, podémolos dirixir hacia esos outros libros de relatos. O libro tamén, todo el enteiro, ten sempre como protagonistas as mulleres. Outro conto é Unha pedra na area, a superación dos problemas. O problema que ten a rapaza nese momento é a vergonza que sinte cando os seus sentimentos quedan a descoberto porque alguén fai unha pintada de fulanita, quere a menganito e tal. E entonces ela está pasando un mal momento, recolle unha pedra que atopa, unha pedra que ela cree que é un meteorito, mete no bolsillo e a partir dese momento apóyase na pedra e tira para adiante, non? E eu aí poñía que podía ter relación con A pomba e o degolado ou con Asusta temerche, de Fina Casal de Rei. Hai outro relato que é Visitante das estrelas, un relato de ciencia ficción e de extraterrestres, e poñía que podemos relacionalo con a serie de Sai de Sheila de Ramón Caride ou con Proxecto Pomba Dourada de Miguel Vázquez Freire, a primeira novela de ciencia ficción en galego, a primeira novela juvenil, claro, Moncho Edriar de María Yáñez, as obras de Bradbury que están en galego tamén, pero tamén pode ter que ver, aparte de co xénero da ciencia ficción, pode ter que ver con ecoloxía, non? E entonces podemos lembrar As flores radioactivas do mesmo Agustín Fernández Paz, ou esa mesma serie de Sai de Sheila, ou O rescate do peneireiro de Marilar Alexander, ou A terra de Anna, que acaban de traducir deste filósofo, do Gardner. Ou este libro do que vos falaba antes, de Sementes, de Sonia García Vidal, que tamén é un libro de ecoloxía. En Visitante das estrelas é estupendo porque ven un visitante, ven un extraterrestre, sitúase aquí e ve o que está pasando, non? E entonces, aparte de ver o problema entre os nenos e as nenas, ve o problema tamén, o problema da diglosia. Descubre o tema da diglosia entre o galego e o castelán. E entón eu poñía que podía ter relación con Made in Galiza, de Sechu Sende, con Comedia Bífida ou con Menú de engaños de Núñez Singala. E despois, un curso con Ana, que vos decía que é un conto absolutamente feminista, porque é o conto onde sae toda a reflexión sobre os problemas da muller, se fai visible e se mostra claramente, pois eu situaba, relacionaba con O segredo da pedra figueira, aquel libro de María Xosé Queizán, que é o primeiro libro con perspectiva de xénero da literatura juvenil galega, A expedición do Pacífico, ou Rúa Carbón, ou A filla do Minotauro, ou A cabeza da medusa de Marilar Alexandre. A filla do Minotauro é o libro que aínda non saiu de Marilar, pero que vai sair e que tamén se move por ese ámbito, non? Os libros de María Reimóndez, Usa, Volvo, ou Corredora, ou O Club da Calceta, ou de Eli Ríos, a Marta e a Píntega. E xa para arrebatar, o último relato, Dúas rosas murchas, eu o que lle vexo aí é o tratamento da morte e o misterio, e entón relacionado con Tres pasos polo misterio, con Cartas de inverno, con Aire negro, con Noite de voraces sombras, Corredores de sombra, As fronteiras do medo, ou A neve interminable de Agustín Fernández Paz. Entón, por que non me quixen ir nin a literatura de adultos, nin me quixen ir do galego, aínda que Guadalupe sempre fala de que podemos irnos ao canon, ou podemos irnos a outros idiomas. Non me quixen ir porque neste momento a min o que me interesa é xustamente
visibilizar esta literatura nosa. E creo que estamos fora de tempo, Javier, e ti non dis nada. Perdonádeme, Porque estaba tan interesante. Vale, perdón, e xa sabedes. Eu espero que funcionen os enlaces e que non haxa problema despois. Moitísimas gracias por estar aí.